Ten un brillo excelente o viño, non? Un viño totalmente limpo, con moito brillo. Iso quere dicir que se espera unha boa acidez. De entrada, pois, aparece moita fruta e despois dá paso esa madeira, esa crianza en madeira, ese traballo que fixemos sobre lías, non? En boca é un viño moi fresco, tamén unha sensación moi frutal, e logo o por gusto, pois un por gusto moi largo, con esa acidez e con esa mineralidade que logramos, que en este caso a mineralidade ven do terruño e a acidez pois, de acertar no momento da vendima. Eu sempre intento en todos os viños que a madeira non se ponga por encima da fruta, non? E penso que aquí tamén o logramos, e logo co paso do tempo, pois, creo que a fruta, toda a opulencia da fruta se vai a expresar. Tal vez sea un viño para xente que busca algo máis nun viño blanco, que busca pois, unha certa amplitud, un viño blanco máis complexo. Está profundo.